Soabos de algo o avispón negro, a avespa velutina, a avespa asiática. Parece que estamos a falar de tres vechos diferentes, pois estamos a falar do mesmo. A modo de curiosidade, sabedes a cantas avespas tocamos por galego? A 133, menudo banquete de boda. A continuación pasará Marta, que nos contará máis curiosidades destes vechos. Un forte aplauso. As velutinas, eses pequenas xicadistas do mundo dos insectos que insisten en non deixarme comer prego. Anda que xa podían comer as moscas ou as pulgas. Sobre todo estas últimas, que entre elas e eu non hai boa relación. Digamos que me chupan o sangue. A mí nunca me picou unha velutina. E menos mal, que polo que a xente di, iso debe doer o dobre non, moito máis que cando vas descalza pola casa e te das co dedo meñique contra unha esquina. E mira que iso doe. Pero como vinganza, por todo o que nos fan, as persoas quitamos os seus niños e facémolo pola noite. Porque estes amos pequenos non lles gusta a festa, como se nota que non son españolas. E quedan dormindo. Tamén poñemos trampas para cazalas. Pero ollo, non lles botes o agua, que estas sonse de paladar fino, prefiren viño branco ou cervexa. Algúna vez parastes a pensar como cazan as nosas abellas? Córtanlles a cabeza. Eu creo que en tempos de Inquisición traballarían cas guillotinas. Serían as guillovelutinas. Gustouvos? Pois agora seguimos con máis curiosidades. A avespa obreira é a máis pequena da súa especie, porque só chega a medir 2,5 centímetros. Ademais, é a que se encarga de protexer a raíña. Estas son a avespa soldado. A continuación pasa Marta, Diana, que nos contará máis sobre elas. Un forte aplauso. Pídenme que vos fale sobre esos terroristas botas, sobre esas estranxeiras que veñen e que queren quedarse, sobre esos vechos que son tan grandes, que se o seu título correspondese, que se o seu traballo correspondese a títulos de fútbol, sería o Real Madrid. Teño que falarvos das avespas velutinas. Estes insectos son uns hábiles constructores. Ata poden chegar a facer nidos do tamaño dunha pelota de baloncesto. Pero non xoguedes contra elas, que Sobre a alimentación, digo eu que xa que cazan as nosas abellas, polo menos que se aproveiten. Pois non, collen toras e o resto tiran, como se nota que por elas non pasou a crise. E, aínda que estes insectos non lles gusta sair de festa, teñen o paladar máis fino cos fites de Masterchef. Se pretendes cazalas, non lle botes auga, vaiche sair un pouco máis caro, botalle viño blanco. E os, que tamén mandan narices, cómenos a froita, róbanos a mel, matan as nosas abellas, e os, que por si eso fora pouco ainda nos atacan. Eso sí, sempre en equipo. Que digo eu que a estas debe se lles dar ben o traballo cooperativo. Bueno, o traballo non, porque son vagas, pero vagas. Xa te rouban a mel as nosas abellas por non fabricar. Ainda que para dicirvos a verdade, por min a mel que saquei. Pero que deixen a froita, que se está a chegar o verán e fame falta para a operación biquíni. Ainda que como pillo un nido de velutinas, da carreira que me boto, queda un pipín que nin Angelina Jolie. Gustouvos? Sí. Pois agora vamos a recordar o que falamos antes. Como, por exemplo, acordades vos que xa falamos de como se atrapan. Pois por cada vespa que cae nunha trampa, evítase o nacemento de entre 15.000 e 18.000 novas avespas.
A continuación, entra Paula, que nos contará algunha cousiña máis. Un forte aplauso. Sabedes que existen uns insectos perigosos e ata mortíferos? Sí, que te poden matar. Pois ben, estes insectos son as vespas velutinas e aseméllanse, por así decirlo, aos políticos como Donald Trump, Mariano Rajoy, Pablo Iglesias. Sí, son destos que todos coñecemos, que moito din, pero pouco fan. Bueno, estas políticas son originarias dun país que todo inventa, China, e viñeron a España dentro dun barco, nun barril. E os políticos, pois, algo semellante. Estes insectos son especies invasoras. Que quere dicir isto? Poñamos un exemplo. Como cando túa nai merca unha tableta de chocolate e de repente, da nada, aparecen teu pai, tu irmán e todos os membros da túa familia para papala, nin que estivéramos en supervivientes. E ao final desaparece en milésimas de segundo. Estes insectos son as presidentas de casi todas as colmeas. Cando estas entran no niño, as nosas abellas morren a sangre fría ao caer nas súas garras. E os políticos entran nun país e invádenlo completamente. Como cando ti estás tan tranquila, sentada no sofá da tua casa e de repente aparece calquera membro da tua casa e acabas mucho. Destes presidentes, Despois, estes presidentes, para gañar diñeiro, contratan traballadores, os que machacan día e noite por un mínimo salario. Triste, verdade? Aquí o desprezo non se paga con morte, senón con algo semellante, o cárcel. A estas abellas tamén se lles pode chamar vespas velutinas, igual que os nosos queridos presidentes tacaños suizos. Destes insectos hai dous tipos, as cabro e as velutina. Igual que os gobernantes, que hai os legais e que respetan as leis, se pode dicir así, destos quedan moi poucos, e os que teñen a cara un pouquiño máis dura. Tranquilos todos, que estos non se extinguen. Por estas, e por moitas máis razóns, non podemos deixar que estas velutinas rompan as leis da natureza e invadan o noso territorio. Moitas grazas. Sabedes cantas avespas hai nun niño dos grandes? Arredor de 2000. Vaya festa que montan estes vexos. A continuación pasa Lucía, que nos contará algunha cousa máis e algo máis gracioso. Un forte aplauso. Sabíades que as avespas velutinas son as terroristas do mundo das abellas? Pois sí, son uns insectos bastante grandes que chegaron dende Asia nun barco. Concretamente, veñen dende un lugar onde todo son copias. Veñen dende China, por iso imitan os terroristas. En actualidade, quen non ten algo made in China nas súas casas? Xa o sei, ninguén. Ademais, causan unha gran masacre de abellas, xa que as matan. Tamén son grandes constructoras, que vai a niños que construen. Máis grandes que unha pelota de baloncesto, como se non foran a coller todas, e nos cumes das árbores para poder ollar os demais niños. E só traballan as obreiras, que a raíña é unha vaga de coidado. Xa en primavera, cando comeza a facer calor, non vai a ser que se resfríe. Ademais, non todos son beneficios para eles, xa que ao saír desta época, os humanos, mátanos. Ola, moi boas. Estamos aquí na primeira edición de Monólogos con Coco, Cienárrogo. Hoxe, como primer concursante, temos a Rubén, que nos trae un monólogo das velutinas. A ver o que nos conta. Un forte aplauso! Oístedes falar do Kim Jong-un das colmenas? Si,
coreano que é medio robot, medio marciano, que sempre está amenazando a Donald Trump con tirarle unha bomba, pero ao final non fai nada. Pois estas abellas son como el, invaden outras colmeas como se estivese o mismísimo Donald Trump dentro, e conseguen as proteínas para alimentar as súas queridas larvas, que son como a miña prima, non deixa a Barbie nin que lle paguen. Entre elas hai unha reina, que é quen dirixe a todas, como a reina Leticia a súa filla. En febreiro só ela vai a coller alimento, e se cazamos é como unha colmea menos. Elas chegaron aquí polo cambio climático. Son as listas que sempre van ao verán. E por si isto non fora pouco, as grandes destructoras teñen un veneno que se nos inyectan nos deixa como Justin Bieber cando bebe alcohol. Entre estas tamén podemos destacar as obreiras, que son como da vida real. Traballan, pero non ganan casi nada. Así estamos. Estas mismas destructoras parecen as mismísimas fillas de Kim Jong-un, porque só lle gusta destruir e destruir. Fixéchelo moi ben, Rubén, se a túa prima non deixará ben de que lle paguen, como será cando teña mozo? Agora temos a Noa. Ao parecer, vamos ter unha charla sobre as conquistadoras de Galicia, as velutinas. Un forte aplauso. Ola, seguro que a maioría xa oístedes falar das avispas velutinas, que arruinan as colmeas de outras avispas e abellas, como os políticos, que arruinan o país. Así é como estamos. Pero a elas non só atacan as abellas, senón tamén a nós, porque, aínda por riba de aguantar as súas picaduras, cando me pica a garganta non podo tomar mel. En resumen, temos que intentar librarnos delas, pero non o fagades con matamoscas, que se vos escapa un huevo os pica. É mellor poñer trampas, que podedes mercalas ou mesmo construílas, que seguro que hai algún youtuber que se aburra tanto na casa como para ensinarnos a facelas. A vos seguro que vos parecen malas as avispas velutinas, porque modifican os ecosistemas, pero non só os políticos se parecen a elas, senón todo o ser humano, incluídos vos, porque seguro que algunha vez pegastes un chicle debaixo da mesa, tirastes lixo ao chan, matastes algún ser vivo. Bueno, tranquilos, refírome a algún insecto, unha planta ou mesmo o porco do cocido que comedes na casa. Así que, a próxima vez que contaminades o ecosistema, recordade isto. Parecerán vos malas as avispas velutinas, pero se seguedes así, pareceredes vos cada vez máis a elas. Estuvo genial, pero estou pensando en que mañán teño que comer porco. Que nos diría que nas clases de lengua aprenderíamos biología, Ahora pasamos a Ángel, que nos trae un monólogo sobre os números primos. A ver que nos di. Os números son fascinantes. Hai moitos que nos axudan a entender o universo e todo o que nos rodea. Como, por exemplo, os números primos. Os números primos son especiais, pero non son como esos familiares pesados que te deixan dentro da casa en domingo. Non, son especiais porque únicamente son divisibles por un e por si mesmo. Son como primos que serven para construir un edificio. É dicir, todos os números poden ser creados multiplicando distintas combinacións de números primos. O organismo da familia de números primos é o 2, dado que é o único par. O resto son impares. Estuvo moi ben. Ahora vamos a ver o que opina o xurado. Un forte aplauso. Rubén, o teu monólogo darlle toques de humor e utiliza os xestos. O que pasa é que che notei un pouco nerviosiño, Dramatizas moi ben e estou de acordo coa miña compañeira Uxía. Non, utilizas xestos, comparacións e dramatizas moi ben. Eu opino o mesmo que a miña compañeira. O que pasa é que tamén estabas un pouco nerviosa.
Ángel, daslle toques de humor e estabas un pouco nervioso. Dramatizas moi ben e daslle toques de humor. Xa estamos a chegar ao final. Pero sabedes cando chegaron as velutinas a Galicia? Pois foi no ano 2011, pero tamén estuveron por Cataluña, País Vasco e Euskadi. Viñeron de viaxe do Inserso. Bueno, eu xa non vos conto máis. Agora pasa David que nos contará algo máis. Un forte aplauso. Ola amigos, hoxe vou falar das avespas asiáticas, aínda que conste que eu nunca falei con elas, e seguramente se o fixeras non as houbera entendido. Tamén se conocen como vespas velutinas, aínda que tampouco se desplazan en moto, porque coa mala uva que teñen, seguramente saltaríanse todas as normas de circulación. O caso é que o creeron que éramos unha familia moi doce ou que nos encantaba o tenis, porque empezaron a distribuir balonciños por todas as partes e non éramos capaces de liberarnos delas. Semellaba unha invasión en toda regla. O ano pasado tivemos máis visitas na casa de Protección Civil cada tía pesada do pobo. Agardamos que este ano as visitas na casa non cheguen do estranxeiro e nos quedemos cos típicos mosquitos e xa pican de abondo. Non sabemos se o noso amigo xurado quere dicir algo. Bueno, fixéstelo moi ben todos. Eu estou moi agradecida de poder valorar os vosos monólogos. Estou de acordo coa miña compañeira Xi. Pois agora que suban André e María. Un forte aplauso para estas dúas presentadoras. Pois moitas grazas a todos por participar e esperemos que haxa máis monólogos. Estou de acordo con a miña compañera. Todos fixetes moi ben e todos os uns campeóns.